O último poema é dun poeta ollarsuarra, aquí presente, Antxón Casabón. Pertenece ao seu libro El un petit Arguirá, do ano 2016. A data da súa morte tampouco está escrita. Coido que lle pasa igual que a min. Non quere facer esa viaxe porque hai que facer un coche fúnebre. O poema titúlase A Xavier Rey, outro grande entre os grandes poetas que naceron neste fermoso pobo do Oiartzun. A Xavier Rey. Onde estás? En que prado de Oiarzun, poeta cantor? Onde o poeta triste que procuraba fontes cristaíñas en ríos emporcallados? Onde? En que prado o home abaixado que camiñaba a rastro e anicado? Onde o home atafegado que non podía vivir fora de Euskal Herria e nos invernos ao sol a traballar ía? Onde, en que prado, o home illado que non tremía nin do inverno achego, nin os días calurosos do verao? Onde o fillo do traballador que vivía connosco sin grandes soños, nos lindeiros do desespero, sin desexar homenaxes despois de finado? Quezais acolleute o soño eterno dos outos montes fríos de Nafarroa. Quezais o Deus do ceo vestiute de orballo a luz do po das estrelas. Mais nós aínda seguimos aquí. E eu tampouco quero Euskal Herria na soidade dos seráns envoltos en tristura. Pero onde podo vivir fora de aquí? Si, nós seguimos aquí. E aínda bate o vento de Iparralde e zorregan treboadas dende o sur. E aquí seguimos nós. E sabes como? Bebendo viño acedo na tasca da historia. A eito recibindo labazadas, sin poder devolvelas. Pero eu tamén acredito, desta terra que te agarimou, agromarán novas plantas. Das plantas, árbores. Das árbores, flores. Das flores, froitos. E dos froitos que nos doache, nutrirémonos os homes e as mulleres que te seguimos. Porque sei que o agora mantense tamén no mañá. On ets, a quin prat, poeta cantant d'Oiartzun? On, el poeta trist que cercava fonts cristal·lines en rius contaminats? On, en quin prat l'home animal que animava ajupit i arrossegat? On, l'home atrafegat que no podia viure fora del País Basc i que anava a treballar els hiverns al sol? En quin prat l'home solitari que no s'espantava amb la proximitat de l'hivern, als dies calorosos de l'estiu? On el fill d'un treballador que vivia amb nosaltres sense grans somnis, al límit de la desesperació i que no volia homenatges després de mort? Potser t'ha acollit el somni etern de les altes muntanyes fredes de Navarra. Potser el Déu del cel t'ha vist arrossada. I a la llum de la pols de les estrelles. Però nosaltres encara continuem aquí. I jo tampoc estimo el País Basc. A la solitud de les tardes que porten amb elles la tristesa. Però on puc viure fora d'aquí? Sí, nosaltres continuem aquí i encara pega el vent d'Iparralde i venen tempestes del sud. Aquí continuem nosaltres i saps com? Bevent vi avinagrat a la taverna de la història, rebent clatellots a dret i tort i sense poder tornar-los. Però jo també crec que d'aquella terra que t'ha acollit naixeran noves plantes, de les plantes arbres, dels arbres flors, de les flors fruits, i que dels fruits que ens has donat ens alimentarem els homes i les dones que et seguim, perquè sé que l'ara romandrà en el demà. Gaurko 8. poema. 8 urte bete dira Xabier Arreg Oiartzungo poeta, kantari eta idazle handiak utzi gintula. Hiretzat Xabier. Non nago, ze larretan, Oiartzungo poeta kantaria? Non, erreka zikinen iturri garbiak aurkitu nahi zituen poeta tristea? Non, ze larretan, makurka eta poliki arrastaka bidea egindako giza aberea? Non, Euskal Herritik aparte bizi ezin zen eta neguko eguzkitan lanera joaten zen gizon okupatua. Ze larretan, udabeteko beroan negu hurbilak izutzen ez zuen gizon bakartia. Non, amets handirik gabe etsipenaren mugetan gurekin bizi zen eta Eortzondoko omenaldirik desio ez zuen langile baten semea. Behar bada, Nafarroako goiko mendiotzen mendetako loak hartu hau betiko. Behar bada, zeru altuan dagoen jaunak izotzez jantzi hau, izarren hautsaren argitan. Gu ordea, hemen gelditu gaitugu handik. Eta nik ere ez diat maite Euskal Herri nerea, berez tristura dakarten arratsaldetako bakardadea. Baina non biziko nau, hemendik aparte. Bai, gu hemen gelditu gaitu, eta oraindik ere, haizea zetorrek iparraldetik, eta hego berotik ekaitza. Hemen gelditu gaitugu, eta badakit nola? Ardu mindua edanaz historiaren tabernan, nahiz muturreko galanki jaso bueltan ezin eman. Baina sinisten diat nik ere hartu hauen lur horretatik landare berriak sortuko direla. Landaretatik zuhaitzak, zuhaitzetatik loreak, loreetatik fruituak. Eta hik emandako fruituez elikatuko garela hire ondoko gizon eta emakumeak. Dakidalako irauten duela orainak ere geroa.